Oxe, comezamos o Telenovas polo final. Facémolo falando do tempo e con estas xélidas imaxes cos que nos atopamos estes días o erguernos pola mañá. Non é que sexa noticia porque vamos camiño de inverno, pero para estar en pleno outono está facendo moito frío. Faltan menos de 20 días para que estemos inmersos no Nadal e as estampas que podemos ver pola mañá mesmo nos deixan a sensación de que hai neve en moitos sitios a predición para os vindeiros días segue sendo de moito frío, por iso que este ano pinta mal para poder aforrar en calefacción. Outro dos perigos deste tempo son as estradas, por iso que anden a modo, sobre todo nas zonas que nesta época do ano non ven o sol, xa que poden facernos pasar algún que outro apuro se temos que frear ou se pasamos a unha velocidade na que en condicións normais non pasaría nada. Esta noite non durman fora, xa que os termómetros baixarán de novo dos 0 graus.